dous ou máis, reunidos no seu nome. O Espírito de Deus axúdanos a ser as súas testemunhas ante os homens. Se alguén quixer gabarse de moito amar Deus Pai, amose amor sincero a todos seus irmáns. Connosco está o Señor, se estamos dous ou máis, reunidos no seu nome. O Espírito de Deus axúdanos a ser